Benedictus qui venit, benedictus qui venit, in nomine Domini. Benedictus qui venit, benedictus qui venit, in nomine Domini. Benedictus qui venit, benedictus qui venit, benedictus qui venit, in nomine Domini. Benedictus qui venit, benedictus qui venit, in nomine Domini. Aquí vimos confiados, aquí llegamos, Señor, aquí comemos teu corpo, sin ánimo y amor. Aquí vimos confiados, aquí llegamos, Señor, aquí comemos teu corpo, sin ánimo y amor. Ti cuidas dos paxariños, das as flores linda cor, das tuas mans agardamos, canto nos temos, Señor, das tuas mans agardamos, canto nos temos, Señor. Aquí vimos confiados, aquí chegamos, Señor, aquí comemos teu corpo, sin ánimo y amor. No nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo, que a gracia e a paz e a misericordia de Deus, o noso Pai, e de Xesucristo, o Señor, sexan con todos vos. Bueno, pois así oramos nesta solemnidade de San Xosé, esposo da benaventurada Virxe María. E das túas mãos agardamos canto nos temos, Señor. E así como coidas dos paxariños, coida tamén de nós, de toda a humanidade, hoxe ferida por esta epidemia. E esperamos que ti actúes a través de todos aqueles que investigan, que coidan a sociedade e que traballamos uns polos outros. E iniciamos esta celebración tamén orando por os seminaristas da nosa diocese de Ourense, lembrarme de unha maneira especial de Fran e de Adrián, que hoxe se ordenarían, se non fora por as circunstancias. Bueno, pois oramos por eles, que saiban a esperar con gozo este momento da súa ordenación. E iniciamos a celebración da Eucaristía dicindo: eu confeso-me pecador diante de Deus omnipotente e tamén diante de vós, meus irmãos, pois teño pecado moito de pensamento, de palabra, de obra e de omisión. Pola miña culpa, pola miña grandísima culpa.
Por iso lle pido a benaventurada sempre Virxe María, a todos os anxos e santos do ceo, e a vos tamén, meus irmãos, que roguedes por min, a Deus noso Deus. Que o Señor teña piedade e misericordia de todos nós, perdoe os nosos pecados e nos leve á vida eterna. Señor, ten piedade de nós. Cristo, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Gloria, gloria a Dios en el cielo y en la tierra a los hombres paz. Todos. Gloria, gloria a Dios en el cielo y en la tierra a los hombres paz. Te alabamos y te bendecimos, te adoramos y glorificamos, y nosotros hoy te damos gracias por tu grande y eterna gloria. Todos. Gloria, gloria a Dios en el cielo y en la tierra a los hombres paz. Señor Dios nuestro, Padre, Padre. Señor Dios, Hijo, piedad, Señor, piedad, Señor. Tú que quitas el pecado del mundo, escúchanos, escúchanos. Tú que estás a la derecha del Padre, piedad, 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 piedad. Solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Santo Espíritu en la gloria de Dios Padre. Amén, amén, amén. Oremos. Deus Todopoderoso, cando lle encomendaches a San Xosé o cuidado de Xesús e María, puxeches baixo a súa custodia o comezo dos misterios da salvación humana. Pola súa intercesión, concédelle a tua Igrexa que os continúe fielmente, ata que a obra da salvación chegue a súa fin. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo viva, reina e é Deus por sempre eternamente. Amén. Lectura do segundo libro de Samuel. Naqueles días recibiu Natán a seguinte palabra do Señor: Vai e dille ao meu servo David: cando chegues ao termo da tua vida, ao remate da tua vida, e descanses cos teus pais, establecerei despois de ti un descendente teu, un fillo das tuas entrañas, e consolidarei o seu reino. El edificará un templo en meu honor, e eu consolidarei o seu trono real para sempre. Eu serei para ele un pai, e ele será para mí un fillo. A tua casa e o teu reino durarán por sempre na miña presenza, e teu trono durará por sempre. Palabra do Señor, gracias a Deus. Cantaré eternamente la misericordia del Señor, anunciaré tu fidelidad por todas las edades. Cantaré eternamente a misericordia do Señor, por sempre anunciarei a fidelidade do Señor, porque eu dixen: a tua misericordia é un edificio eterno, mais co ceo afianzaches, Señor, a tua fidelidade. Cantaré eternamente la misericordia del Señor, anunciaré tu fidelidad por todas las edades.
Selei unha alianza co meu elixido, xurando a David o meu servo. Eiche fundar unha linaxe perpetua, edificarei o teu trono por todas as edades. Cantaré eternamente las misericordias del Señor, anunciaré tu fidelidad por todas las edades. Él invocarame, ti es meu Pai, meu Deus, miña rocha salvadora. Mantereille eternamente o meu favor e a miña alianza con Él será estable. Cantaré eternamente la misericordia del Señor, anunciaré su fidelidad por todas las edades. Lectura da carta do apóstolo San Paulo aos Romanos. Irmãos, non foi a observancia da lei, senón a fe, a que obtuvo para Abraham e a súa descendencia a promesa de herdar o mundo. Por iso, como todo depende da fe, todo é gracia. Así, a promesa está asegurada para toda a descendencia, non só para a descendencia legal, senón tamén para que nace da fe de Abraham, que é pai de todos nós. E a Escritura dio así: fágote pai de moitos povos. Ao encontrarse con Deus que dá a vida aos mortos e chama a existencia o que non existe, Abraham creu. Apoiado na esperanza, creu, contra toda esperanza, que chegaría a ser pai de moitas nacións, segundo o que se lle dixera: así será a túa descendencia. Polo cual foilles computado como xusticia. Palabra do Señor. Gracias a Dios. Que o Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Mateo. Xacob enxendrou a Xosé, o esposo de María, de quen naceu Xesús chamado o Cristo. O nacemento de Xesús Cristo foi deste xeito. A mãe de Xesús estaba desposada con Xosé, e antes de vivirem xuntos, resultou que ela esperaba un fillo por obra do Espírito Santo. Xosé, seu esposo, que era bo, non quería denunciala e decidiu repudiala secretamente. Pero non ben tomar esta resolución, apareceuselle en soños o anxo do Señor que lle dixo: Xosé, fillo de David, non teñas reparo en levar a María, a túa muller, porque a criatura que hai nela ven do Espírito Santo. Dará a luz un fillo, e ti poñeráslle de nome Xesús, porque el salvará o seu pobo dos pecados. Cando Xosé acordou do seu soño, fixo o que lle mandara o anxo do Señor. Palabra do Señor. Ben, non quero ser moi longo porque estas cousas por pantalla non son bonitas, debería que estar aquí. E simplemente, sempre digo o mismo, non quero ser moi longo. A situación que se lle presentaba a San Xosé era a muller embarazada. Eso era penado pola lei e ademais contra a honra e o orgullo familiar, e sería de xustiza que se cumplira con eso, que se cumplira con ese deber, non? De denunciar este tipo de mulleres porque contaminaban a sociedade, contaminaban o mundo, non? Entonces había que vengar o honor manchado. Bueno, pois el, xa sendo bo, era bo, decidiu repudiala secretamente, a lei. E cumple
ter que ler. Pero aí ven a voz de Deus, que en soños, como anxo que anunciou a María, aí ven a voz de Deus que lle di: non, Xosé, non teña reparo en levar. É dicir, xa sei que non é o perfecto, que non é o acabado, que non é o máis bonito, que non é... Pero leva, porque o que hai aí dentro, detrás deso, que a ti che parece imperfecto, suxo, lixado, que che parece que non é o máis fermoso, nin o máis guai, nin o máis divertido, aí está o Señor. E Xosé, pobriño, fiel á súa palabra, fiel ao seu amor, decide levar consigo María. E que pasa? Que María é a que dá a luz, dice o Evangelio, e María deu a luz, e Xosé puxolle nome. Na tradición bíblica, porlle nome ás cousas é casi un acto co-creador con Deus, non? É dicir, porlle nome ás cousas é darlle existencia, non? Facelas reais. Xosé ponlle nome Xesús. Pode coller nos seus brazos, pode custodiar a aquel que había de ser o custodio de todos. Se Xosé chega a quedarse ca lei, co perfecto, pois non houvese tido a Cristo. E así a segunda lectura tamén nos fala de Abraham, verdade? É dicir, que non nos justifica a lei, senón a fe, porque confiou en Deus, foi pai de moitos povos. Bueno, pois sen duda a nós se nos presentarán ao longo da vida, ao longo de cada día, moitas situacións que non son as máis perfectas, nin as máis agradables, non temos os millores fillos, nin temos os millores pais, nin temos os millores compañeros de traballo, nin temos os millores curas, nin teño o millor obispo, nin teño o máis acabado, nin o máis perfecto, non teño a vida de conto de fadas, non teño... Bueno, nos meus veciños non teño o millor coche, pero confío en Deus. Acollo toda esa realidade e aí, se acollo esa realidade, non conformándose con calquer cousa, vale, non, acollendo esa realidade, reconocendo que seguro que aí serei capaz de pôr nome a Deus. En esta situación moito máis na que estamos vivindo, non? É dicir, como acoller esta situación, é dicir, sendo prudentes, pero esta situación, como acollela para descubrir aí que me está dicindo Deus, que me está dicindo Deus nesta situación que estamos a vivir. E sobre todo tamén eso, aprender de San Xosé, que hai que estar atento a voz. Despois, Xosé, levántate, collo neno, vai, bajito, Xosé, veña, baixito. Xosé, levántate, coño neno, e vaite para Nazaret. Xosé, veño para Nazaret, e digo, aí que non fago negocio en ningún sitio, señor, que cando se me está levantando o negocio, xa me teño que ir. É dicir, non podemos establecernos, estar continuamente escoitando a voz do Señor. Oremos por os nosos seminaristas, oremos por Fran, por Adrián, e polas vocacións sacerdotais. Creo en Deus, Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra. Creo en Xesucristo, o seu único Fillo, noso Señor, que foi concebido por obra e gracia do Espírito Santo e naceu da Virxe María. Padeceu no tempo de Poncio Pilato, foi crucificado, morto e sepultado. Descendeu aos infernos, ao terceiro día resucitou dentre os mortos, subiu ao ceo, onde está a dereita do Pai, e de ali virá xulgar os vivos e os mortos. Creo no Espírito Santo, na Santa Igrexa Católica, na comunión dos santos, no perdón dos pecados, na resurrección da carne e na vida eterna. Amén. E presentemos as nosas súplicas a Deus, o noso Pai.
por o Papa, os bispos, por o noso bispo José Leonardo, e por todos os sacerdotes que teñen a tarefa de custodiar as comunidades cristiás na caridade. Preguemos o Señor. Polos gobernantes que hoxe teñen a difícil tarefa de tomar decisións neste momento, para que o Señor os ilumine e conten co apoio unitario de todos os partidos e de todos os cidadáns. Preguemos ao Señor. Oremos por todos os personal sanitario, por todo o personal que traballa en torno ao servicio de saúde da nosa comunidade autónoma e de todo o país. Oremos tamén especialmente por os que están padecendo estes días a enfermidade e teñen que padecelos solos porque a súa casa, a súa familia ten que estar lonxe, aillada nas súas casas. Preguemos ao Señor. Por Adrián, por Fran e por todos os seminaristas da nosa diocese, preguemos ao Señor. Por todos nós, para que asumamos que a tarefa de promover as vocacións ao sacerdocio na nosa diocese é de todos nós e apoiar o noso seminario, preguemos ao Señor. E por todos os que vos chamades Xosés, Xosefas, Pepes, Pepitas, preguemos ao Señor. Pedímoscho por Xesucristo, noso Señor. Seguimos orando para que este sacrificio que é meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai Omnipotente. O Señor acolla das túas mãos este sacrificio para a louvanza e gloria do seu nome, para ben noso e de toda a súa Santa Igrexa. Señor, San Xosé entregouse ao servicio do teu Fillo, nado da Virxe María. Concédenos tamén a nós que poidamos agora servirte no teu altar cun corazón limpo. Por Cristo noso Señor. Amén. Que o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente e digno e de xustiza é o noso deber e salvación darche gracias sempre e en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno. Louvamos-te, bendicimos-te e glorificamos-te na solemnidade de San Xosé. Ele é o home xusto que lle deches por esposo a Virxe Nai de Deus. Ele é o servidor fiel e prudente a quen puxeches como cabeza da tua familia, para coidar como pai o teu Fillo único, concibido por obra do Espírito Santo, Xesucristo, Señor noso. Por el, os anxos e os arcanxos e todos os coros celestiais celebran xuntos a tua gloria. Permítenos asociarnos as súas voces, cantando humildemente a tua louvanza. Santo, Santo, Santo é o Señor desde o universo, llenos están el cielo y la tierra de tu gloria, Hosana, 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 Hosana.
no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan, deu gracias, partiu e deulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e bebede todos dele, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vos e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Velequí o misterio da nosa fe. Anunciamos a tua morte, proclamamos a tua resurrección. Ven, Señor Jesús. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na tua presenza e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa, extendida por toda a terra. Faina perfecta no amor, xunto con noso Papa Francisco, con noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmãos que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, e de todos os que partiron deste mundo amparados na tua bondade. Acólleos a todos na luz da tua presenza. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos, con San Ildefonso, Santo Andrés, Santa Comba e Santiago, e con todos os que nesta vida cumpriron a tua vontade, que poidamos louvar de darche gloria por mediación do teu Fillo, Xesucristo. Por el, con el, en él, a ti Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria por sempre eternamente. Amén. Unidos na pregaria que Cristo nos ensinou, atrevémonos a dicir: Noso Pai, que estás no céu, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino, e fágase a tua vontade, aquí na terra como no céu. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola tua misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non miren os nosos pecados, senón a fe da tua Igrexa. Dígnate darlle a paz e a unión de acordo coa tua vontade. Pedimos-cho a ti, que vives e reinas por sempre eternamente, que o Señor vos conceda a súa paz. A paz pido desde aquí, a paz nos vosos fogares, a paz nas vosas relacións, a paz na nosa Igrexa e a paz no noso mundo, que tamén sabemos que as situacións de dificultade quitan o millor de moitas persoas, pero a veces tamén quitan o pior de moitas persoas. Entonces, se manteña un clima de tranquilidade nas situacións onde xente se encontre, onde xente intercambia interacción. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus, que quita o pecado do mundo,
ten piedade de nós. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, danos a paz. Este é Xesucristo, o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra túa abunda para me salvar. Jesús, ven tú, entra en mi vida, casa de nuevo. Jesús, ven tú, para encender nuestro fuego. Jesús, Jesús. Admirinos tu rostro, que hoy volvemos a tocar, tu mirada que curaba, de nuevo nos sanará. No pretendo que tú vengas a mi pobreza a tocar, mas yo quiero que en mi vida, Jesús, tú puedas estar. Jesús, ven tú, entra en mi casa de nuevo. Jesús, ven tú, para encender nuestro fuego. Jesús, Jesús. Oremos. Señor, na solemnidade de San Xosé, alegrache a túa familia e xaceáchela cos alimentos deste altar. Tena sempre baixo a túa protección e conserva nela misericordiosamente os dons que lle regalaches. Por Cristo noso Señor. Amén. Que o Señor sexa convosco. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo. Feliz día de San Xosé e podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe. E quedaivos na casa.